Lola e Mari Carmen fixéronse socias e as Lolitas convertiuse na sala de festas máis importante de toda Galicia. Venen autobuses ata de Portugal e actúan nas mellores orquestas. José María sigue actuando sobre nas Lolitas. Sigue casado con Mari Carmen, que se convertiu na súa manager, e ten o pobre home totalmente explotado. As obras no cuartel de Celanova remataron e os axentes están máis tranquilos e relaxados. Deronlle unha condecoración por pillar a banda do Cebolo e todo volveu á súa normalidade. Esperamos que disfrutades das historias do cuartelillo as seis ovellas. E un ano máis, moitas grazas por vir.